Seguimos na mañá de Radio Culleredo. Neste momento imos conectar coa Casa do Concello e con o alcalde de Culleredo, José Ramón Riobó, que evidentemente pois nas últimas horas estivo pois de aquí para alá tentando coordinar un dispositivo de control dunha situación, a dun apagón extraordinaria que en Culleredo evidentemente pois afectou a todos os estamentos de a veciñanza, as autoridades, e que en Culleredo se pode decir que o balance é satisfactorio, que non houbo incidencias, que é o que buscamos todos e todas cando sucede algo con estas características. José Ramón Riobó, alcalde de Culleredo, moi bo día. Hola, moi bo día, Fran, que tal? En primeiro lugar, ao final, pois non houbo moitas incidencias que resaltar, case ningunha, non? Bueno, pois o certo é que non. O certo é que, unha vez máis, o comportamento dos cidadáns do Concello de Culleredo pois foi exemplar. Nos recordaba épocas da pandemia, onde creo que foi un concello exemplar en moitas das súas actuacións e tamén, sobre todo, no comportamento dos cidadáns, e onte pois estábamos ante unha nova amenaza, ante un novo reto, como era pois ese corte de fluido eléctrico que afectou pois a grande parte de Europa e España, a Península Ibérica, Portugal, e como non, Culleredo non estive exento dese susto, que creo que batallamos rapidamente, que concentramos pois as forzas de seguridade presentes no noso Concello, Policía Local e Garda Civil, emerxencias, protección civil, e, bueno, fomos quen de facer un dispositivo de seguridade que ante a incertidume de cando íbamos a poder repoñer o servicio de enerxía eléctrica, pois garantizar a seguridade dos nosos veciños e veciñas. Un dispositivo que, decía o alcalde nas últimas horas, pues hai que agradecer ese traballo dos voluntarios, pero tamén dos profesionais que estiveron aí ao pé do cañón, non? Pois sí, tanto o xefe da Policía Local, que tiven a oportunidade de falar con el xa a primerísima hora do mediodía, onde se coñeceu a información que todos, bueno, pois estábamos temerosos desa situación e con esa, como decía, incertidume, pois tanto o xefe da Policía Local como o propio teniente da Guardia Civil, pois alles din as indicacións para que reforzaran os turnos, para que puñeran en retén a todos os gardas civis e tamén as policías locais que estiveran disponibles ante unha situación que non se preveía que fora a rematar a curto plazo e, bueno, pois así se fixo. Tamén hai que destacar que tanto emerxencias como protección civil pronto conseguiron un nutrido grupo de voluntarios que fixeron unhas tarefas extraordinarias con veciños e veciñas, pois axudándose a subir pois aos seus correspondentes domicilios, a persoas con movilidade reducida. A propia policía pois tamén fixo algún servicio pois cargando algún dispositivo médico que necesitaba de batería. Bueno, creo que tamén coordinamos coa coordinadora do Sergas, pois, bueno, a posibilidade de que as persoas que estiveran hospitalizadas nos seus domicilios, pois que a través dos generadores que temos en propiedade no Concello de Culleredo, pois puidéramos darlle enerxía e deste xeito pois estar tamén coordinados cos servicios sanitarios e, bueno, pois unha experiencia que por sorte pois acabou todo ben e que, bueno, que non estivo exenta de moito traballo, de moita organización e de moita colaboración por parte tamén das empresas de servicios, a empresa municipal de augas, que estivo tamén atento a que o servicio pois estuvera intacto, non? E decía eu, antes falaba vostede desa colaboración dos veciños, leía eu esta mañá nas resumen de prensa aquí no Concello que non houbo que lamentar ningún tipo de problema, ninguén se cedeu a gas que houbo que parar unha barbacoa. É así? Sí, eso foi anecdótico, porque, bueno, pues xa se sabe que era algo distinto, algo emocionante, algo que ás veces, pois, todos nos sentimos novos, non? Ainda tendo esa idade, e eso de encender unha barbacoa cando todo o Concello pois está oscuro, pois parece unha aventura apaixoante, non? Pero, bueno, non era ni moito menos o momento, a Policía Local pois non tuvo ningún problema en bueno, dispersar a todos este grupo de xóvenes que bueno, pues quixeron pasar esta aventura e quedou, insisto, nunha anécdota que pois foi prácticamente a única que podemos destacar, non? Porque, como digo, o comportamento foi exemplar. Si é certo que hai algunhas persoas que están dicindo pois que contactaron coa Policía Local, que non lle collían o teléfono. Bueno, as liñas telefónicas tiveron moitísimos problemas
Nós, como sabedes, pois estamos conectados directamente a través dunha terminal co 112 e todas as chamadas se canalizaban a través do 112, que era o que explicábamos a algúns cidadáns que hoxe estaban molestos porque a propia Policía Local non podía atender as súas chamadas. Era o 112 quen canalizaba, que tamén estaba saturado, creo que fixeron un traballo extraordinario coordinado pola propia Delegación de Goberno e a Xunta de Galicia e bueno, pois a través de emerxencias pois era onde se canalizaban as chamadas á Policía Local, non? E bueno, pois xa che digo, unha tarde-noite distinta e que nos sirve como experiencia, unha nova experiencia para de cara ao futuro pois estar preparados para situacións que poidan vir, non? E que deixan pois, ese medo, non, de que volvan a poder suceder. Agora, alcalde, sí que nos interesa saber un pouquiño o inmediato, non? Porque esta mañá, por exemplo, pois comunicando con institutos, os institutos non teñen clase, nos colexios se falaba de apertura dos colexios, pero só para a conciliación, a apertura das clases mañá. A nivel de actividades municipais en Culleredo, en principio onte se suspendían, como quedan as actividades? Vai haber, non vai haber esta tarde? Sí, hoxe vamos xa a primeira hora da mañá xa se diu as instruccións oportunas ao responsable do Conservatorio Municipal de Música para que reanudar as clases nesta tarde. Igualmente, pois tamén a concesionaria das actividades deportivas e culturais para que tamén reanudaran todas as actividades para a nosa veciñanza. E agora nos acaba de chegar un comunicado que, como sabemos, pois os clubes deportivos o deporte federado pois suspendía tamén os seus adestramentos e a súa actividade esta tarde, pero acaba de chegar un aviso da propia Secretaría Xeral para o Deporte e da Xunta de Galicia pois indicando que todo volva á normalidade, que se poden reanudar os adestramentos, competicións, etcétera, que estiveran programadas para o día de hoxe. Co cal, pois unha volta total á normalidade e solo esa excepción dos colexios que é lóxico que ante pois ese descoñecemento do que podería acontecer, pois se suspenderan as clases e sobre todo por unha cuestión que onte teníamos que explicar aos cidadáns, e que non é que nós que iramos suspender as clases, porque efectivamente ata 6, 7, 8 da tarde pois con luz natural se poden desenvolver, pero que o perigo que conlevaba pois o transporte, o perigo que conlevaba o traslado dos, sobre todo dos máis cativos aos centros educativos ou as diferentes actividades, pois que estábamos nas interseccións sin rede semafórica, con o seguinte peligro para cruzar, todo o mundo estaba pois un pouco despistado, non? Pois tamén na propia condución e podía ser peligroso para a seguridade viaria, co cal a veces non se toma unha decisión por unha cuestión sola, sino que hai varios factores que influyen a hora de tomar unha decisión destas características e unha delas pois foi garantir a seguridade vial, o aforro de combustible, etcétera, en todas as familias do noso concello. Falamos da volta á normalidade, había pleno ordinario previsto para esta tarde, ao final creo que non se vai celebrar, non? Nós estábamos tentados xa no día de onte en falar cos portavoces, creo que a nosa portavoz pois puntualmente foi trasladando polos medios que podía as cuestións de maior relevancia que se sucedían no día de onte, e estábamos tentados xa no día de onte a suspender o pleno porque, bueno, a sede electrónica do Concello non funcionaba, había información propia da natureza do pleno que non puido ser consultada no día de onte, e hoxe, pois, bueno, os voceiros, a voceira do grupo de goberno contactou cos diferentes voceiros dos grupos municipais, había un certo consenso e ademais motivos tamén legais para poder suspender este pleno no día de hoxe, que será pois trasladado a unha data que seguramente sexa na vindeira semana, onde retomaremos pois todos os puntos da orde do día que estaban previstos para o día de hoxe. Bueno, por tanto, esa volta, decíamos, á normalidade despois dunha situación extraordinaria e con esa felicitación ás forzas de seguridade, eu diría tamén, como decía o alcalde un momentiño, aos veciños e veciñas que en Culleredo se superon portar, señor alcalde. Sí, sin dúbida algunha. Eu tiven nun momento da noite, pois me acheguei ata a Policía Local, tamén ata o Concello, para que todo estivera en orden, para ver que funcionaran pois os equipos auxiliares de enerxía eléctrica e que non existira ningún problema, e tiven a oportunidade pois de percorrer Cela, Sorro, Sueiro,
incluso chegueime ata Castelo para, bueno, pois, se había algún problema, pois coñecelo de primeira man e tamén pois ver o noso concello sin alumeado público, non? Sin alumeado nos hogares. E a verdade é que impresiona pois esa situación onde pois me veía eu no meu vehículo particular pois circulando polas rúas do concello sin apenas tráfico e todo, absolutamente todo oscuro, non? E, bueno, creo que o comportamento foi exemplar por parte de todos, sobre todo, como ben indicabas, dos cidadáns, que son 32.000 persoas, 34.000 persoas no noso concello vivindo, que, bueno, pois non houve nin a máis mínima queixa que facer, e despois as forzas de seguridade, tanto Policía Local como Garda Civil, que sei que estiveron moi activos, eu mesmo pois puiden presenciar como patrullaron por diferentes zonas, onde os puntos máis conflictivos, onde podería haber pois algún roubo, onde podería haber algo bueno, que pudera causar algún risco, pois aí estaban presentes, e sin lugar a dúbidas pois sempre esos voluntarios de protección civil que altruistamente colaboraron e que estiveron atentos pois toda a noite a que se xurdía algo pois poder estar e actuar con contundencia e rapidez, ¿no? Así que gracias de verdad a todos e todos, aos sanitarios, a todos por esta noite que foi máis corta ou máis larga do que esperábamos, pero que en calquera caso se solucionou todo positiva e favorablemente. E o galla que non se volva a repetir, claro. Bueno, eso xa non está na nosa man, ainda non se sabe por que foi. Eso é o peor, eso é o peor. Eso é o peor. José Ramón Río, alcalde de Culleredo, moitísimas gracias e enhoraboa a todo ese persoal que axudou a que, bueno, pues a que a crise a pasáramos o mellor posible. Moitas gracias por atender hoxe a Radio Culleredo. Un abrazo, como sempre. Gracias.